O punto de partida desta webserie dividida en cinco capítulos é unha partida de póker. A partir dai sucederánse conflitos entre cada un dos personaxes que compoñen esta historia, ideada e dirixida por Lois Balayo. Pois a webserie tratase dun thriller psicolóxico donde seis persoas se reúnen ao redor dunha mesa para votar unha partida de, de póker. E entre elas pois vaise vendo unha serie de conflitos que é o que realmente nos indica o porqué están aí e bueno, o destino de, de cada un deles. E, nada, contarvos que esta idea xurdiu pois, gracias a un grupo de, de amigos e profesionais que nos temos un fin común, que era tirar para adiante co que, co que sabemos facer e co que nos gusta realmente. E, pois nada, envalentonámonos e dixemos que pois, vamos a facer un proxecto a, pois, a nosa altura realmente. Na actualidade, o equipo técnico está a finalizar a selección de figurantes co objetivo de iniciar a rodaxe en xuño e presentar o resultado final en outubro. Serán cinco capítulos de entre 10 e 20 minutos que, que se podrán consumir pois, con unha facilidade que non se consume, por exemplo, unha película que tens que ver pois, dun, dun tirón Pois isto é igual que unha, unha película de unha hora épico, pero repartida en capítulos. Bueno, e bueno, eh, a eso en octubre pois apresentaremos presentaremos aquí na Pobra, e, a animar a todo mundo a que se que, que estea ao tanto do noso proxecto. Estamos nas redes sociais como Bow Films. O Concello decidiu apostar por este proxecto tra lo éxito colleitado pola curta Baguas de Ouro, presentada hai uns meses no Teatro Elma e que está a circular por diversos festivais de cinema de todo o país. E referendada xa por un éxito presente que foi o, a curta Baguas de Ouro e o mismo equipo con moitísimas incorporacións, como explicarán despois os dous representantes que, que me acompañan, Eh, pois o consideramos interesantísimo e vamos a facer pois, con eles un contrato de publicidade o Concello será pois, como promotor da, da webserie e o compromiso que adquiren, por suposto, pois é eh, que o Concello se xa algo relevante dentro da webserie, todos, ou gran parte, a inmensa maioría, das escenas se van a gravar no seu Concello, en lugares algúns de moito interese para nós.